A sopa estaba fría, pero ninguén dixo nada. O ruido das culleres rozando a louza só era interrompido polas pingas de choiva que golpeaban o cristal. Podría ser un domingo de outono calquera, nunha casa calquera. Con todo, había 3 anos que os 4 irmáns non nos reuníamos cos nosos pais para comer todos xuntos. Din que a vida che dá constantemente unha de cal e outra de area. Algúns pensan que é necesario para que se dé un equilibrio natural nas nosas vidas. Así, ninguén é infeliz por completo, nin plenamente feliz. Nunca crin nesta teoría, quizás porque a vida, dende a infancia, estivera chea de puñabos de area ou porque a miña mente fixera un exercicio de autodefensa, esquecendo os de cal non máis profundo do meu subconsciente. Grazas.